O dereito de acceso á cultura da cidadanía galega, un dereito que vostedes están amputando. Mas hoxe temos que referirnos ao Centro Galego de Arte Contemporánea e a negativa situación en que está mergullado debido a unha Xunta de Galicia realmente nefasta. E para describilo, non nos imos amparar no que non sabemos, senón as verbas de persoas que viviron e traballaron dentro do padroado do CEGAC, órgano encargado da tutela e impulso da institución. Xa se dixo aquí, María Luisa Sobrino Manzanares, catedrática de Historia da Arte na USC, membro do padroado desde 2005, cando formalizou a súa dimisión, alertaba da situación de invisibilidade, de perda de capacidade para ser un referente como centro innovador de exposicións, investigación e actividade cultural. E nós, sinceramente, preguntámonos canto non terá que ver coa competitividade que se artella desde a Consellería de Educación e Cultura, convertendo en único referente o mausoleo Fraguián, a Cidade da Cultura. María Sobrino dicía cando seía que o CEGAC estaba converténdose nunha institución máis pobre, desatendida, sen autonomía. E a gota que colmou a paciencia foi a opaca e partidista xestión no proceso de elección do novo director do centro, baixo unha simulada apariencia de boas prácticas. E diso imos falar. A provisión de praza de director ou directora do CEGAC é unha necesidade para que o centro poda cumprir cos objetivos que desexamos todas as persoas que defendemos a cultura galega. Mas non pode ser a través dun proceso de selección auspiciado desde a Administración Pública envolto en denuncias de irregularidade, de opacidade e de feitos que mesmo van en contra da orde establecida o 25 de setembro de 2014. O procedimento selectivo, segundo o artigo 9 de dita orde, consiste nunha valoración de méritos e proxectos, artigo 9.1, en unha entrevista, 9.2. Ben, pois no tocante a entrevista dice de forma clara que nela valorarase o coñecemento das linguas oficiais da comunidade autónoma, así como das linguas estranxeiras, nomeadamente a lingua inglesa, e que tería unha valoración máxima de 10 puntos. Coñecemos a existencia de alegacións formuladas o 27 de abril, por un dos participantes no proceso de selección que denuncia que durante o tempo que durou a entrevista persoal, este candidato non foi requerido en ningún momento para acreditar os mentados coñecementos. Non recibiu respostas alegacións, pero sustancia debía ter, xa que un mes despois, sen que consten as propias bases, convócase as persoas seleccionadas a unha proba de linguas que tivo lugar o 25 de maio de 2015. Unha proba non definida nas bases, nin na súa forma, nin no seu contido, xa que nas mesmas indica que debe formar parte a súa valoración de forma obrigatoria da fase de entrevista, tal e como se indica nunhas novas alegacións registradas antes da realización da proba 22 de maio de 2015. Estamos ante o que denunciaba o Valedor do Pobo no seu recente informe aquí, e que figura perfectamente enumerada nas numerosas denuncias e queixas por irregularidade nos procesos de selección e contratación auspiciados pola Administración Pública, pola Xunta de Galicia. É unha vergoña. É unha vergoña. E, polo tanto, ante a irregularidade, ante esta actuación vergoñenta, non queda outra cousa que anulación, anulación do proceso, e comezar outro que cumpra todos os criterios de mérito, igualdade de capacidade e os criterios de obxectividade, e que non responda ás intencións ocultas da Xunta de Galicia, nin a chamadas ocultas para que se acheguen determinados persoeiros a vir a Galicia. Polo tanto, o noso apoio a esta iniciativa, que coincide cun, ademais, que presentar a Alternativa Galega de Esquerda, e agardemos que o Partido Popular, por dignidade, dea o seu apoio. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Grupo